paisaxe de costa. É unha maqueta. E os seus elementos principais son o mar, o río que desemboca, o paseo e as árbores. Este é o meu traballo. É unha maqueta de costa e de montaña. Os elementos principais de montaña son as montañas e o nacemento do río. E os elementos principais de costa son o mar, a praia e o porto. Este é o meu traballo, é a paisaxe de montaña. As seis partes son aldea, encoiro, bosque, montaña e cordilleira. Este é o meu traballo, é a paisaxe de costa e de montaña. Os elementos son o mar, a praia e as montañas. Estes son os nosos debuxos. Este é o meu debuxo. Trátase dunha paisaxe de montaña e estas son as súas partes. Estas son as súas partes. O cume, o nacemento do río, as montañas, o pé, a ladeira, as serras, a cordilleira. Este é o meu traballo. Trátase dunha paisaxe de costa. Os seus elementos principais son o mar e o sol. Este é o meu traballo e os elementos principais son a aldea, os árbores, os pastos, as montañas, a cascada, o encontro, o río e os campos. Este é o meu traballo e é unha paisaxe de costa e os elementos principais son o mar, a illa, o arquipélago, o delta, a baía, a cidade, o río, a estrada, a industria, a vila, a praia, o golfo, o cabo, a península, o istmo e os cantís. Este é o meu traballo. Puse unhas fotos da paisaxe de costa. Este é o meu traballo, é un debuxo da paisaxe de montaña. Os seus elementos principais son a serra, a aldea, o río, os camiños